Moi boa tarde a todos e a todas, benvidos e benvidas sexades a unha nova edición de Falando de Natureza, esta xeira de palestras, de charlas que o Grupo Naturalista Hábitat se comprace en presentarvos de modo, bueno, máis ou menos casi regular, porque levamos unhas cantas a edicións neste 2024, realizadas tanto en formato online como este, como en formato mixto online e presencial. Todas estas charlas de Falando de Natureza teñen como convidados ou convidadas persoas versadas nalgúna disciplina da historia natural e todas estas intervencións están xa debidamente recollidas e arquivadas na nosa canle de YouTube do Grupo Naturalista Hábitat, que vos convido a que visitedes, poñendo o Grupo Naturalista Hábitat en YouTube, pois aí sae, e se retransmiten, como neste caso, tamén por Facebook, pola canle que ten o Grupo Naturalista Hábitat en Twitch e tamén por Instagram. Entón, pois, nesta ocasión, neste día 18 de setembro de 2024, temos a honra de convidar a unha persoa que xa estivo aquí no outro Falando de Natureza, neste caso en febreiro, cando estaba pois, a Candelaria celebrándose a principios de febreiro, que é unha persoa experta en nomenclatura de aves e que ten unha longa trayectoria tamén desde o eido ornitolóxico. E por que o convidamos? Porque vai presentar o primeiro tomo do seu libro, que non é outro máis que este, que se chama Quod Vulgus Vocat, Contribución á Nomenclatura Galega das Aves, neste caso o primeiro tomo. E o autor é Xosé Manuel Penas Patiño. Moi boa tarde, Xosé Manuel. Que tal? Hola a todas e a todos, boa tarde. E o primeiro que teño que dicir é agradecer a Cosme, agradecerche que me deras a oportunidade de estar aquí hoxe para poñer en coñecemento de todos pois este libro que en realidade é unha ferramenta de traballo, é digamos, un material de consulta. Depois xa falaremos máis polo miúdo de que vai a bolsa. Pois nos encantados de terte aquí, moitísimas grazas por participar, e aparte porque esta é como a representación do libro, xa se presentou oficialmente hai uns días en Compostela, e esta sería a primeira presentación, digamos, aberta de formato online, en streaming neste caso, para quen queira achegarse ao mundo da nomenclatura vernácula das aves, do cal xa falamos no mes de febreiro, que penso que quedou unha palestra ben xeitosa, pero que neste caso, claro, é un traballo académico moitísimo máis amplo. De feito, o que se acaba de presentar é o tomo primeiro. Como se estrutura a obra? Bueno, vamos a ver. Ti de nomes de aves e de nomes de bolboretas e de nomes de outros seres naturais tamén sabes un pouco, e estuvemos dando voltas e moitas voltas a nomenclatura nos últimos, vamos a decir, nos últimos 7 anos, polo menos. E entonces isto... certo ou non? É máis. Exactamente. Pero bueno, así, digamos, eu pola miña conta, ti pola túa conta, pero en común con máis xente que estuvemos dándolle moitas voltas agora últimamente. Bueno, o libro, o que se recolle aquí, pois é, digamos, o traballo de moitos anos de andar tomando notas. É dicir, os ornitólogos tendes a fortuna, digamos, ao vicio, non sei, a costumbre de tomar notas. Eso é importantísimo, tomar nota de todo, porque despois eso nos pode servir para facer publicacións e, en este caso, bueno, en concreto de nomes de aves, pero, bueno, se ben sei que hai moitos ornitólogos que se dedican a outros aspectos moi importantes, é dicir, por exemplo, a temas de fenoloxía ou a temas de fotografía, ou que se especialicen en aves mariñas ou pois se dedican a anelamentos, pero o importante é eso, tomar nota. Entonces eu estuve tomando nota desde o ano 1973, daquela non había nin WhatsApp, nin móviles, nin internet, nin ordenadores, nin nada. Entonces, todas as notas que fun tomando desde o principio, pois eran en papeliños, que despois houve naturalmente que meter en ordenador e, bueno, organizalo, redactalo e ao final, pois, publicarlo. Entonces, o que decías ti, decir, o libro se estructura en 3
entre os tomos, porque ao final a un lle pode parecer unha tontería o dos nomes das aves, pero tirando do fío a mí me salieron casi 1500 páxinas. 1500 páxinas, é dicir, o tomo 1 que presentas ti creo que son 464. Entonces meter 1500 páxinas en un tema, en un libro solo, é inviable. Incluso eu estruturei, como se fai normalmente, traballos ornitolóxicos en dúas partes, é dicir, paseriformes e non paseriformes, que é o habitual, pero resulta que os non paseriformes me salían 900 páxinas, entonces me dixeron, nada, imposible, hai que partilo en 3 partes, en 3 volumes. Entonces a primeira parte, os non paseriformes, pois sería o tomo 1 e o tomo 2, e os paseriformes será o tomo 3. Eso, digamos, é globalmente falando, non? E despois, dentro do que é o libro en si mesmo, bueno, ten unha especie de introducción, ten uns prólogos, un deles unha presentación, digamos, o fixeches ti, cousa que che agradezo, a outra fixo Antón Santamarina, que xa non é do mundo da ornitoloxía, sino do mundo da filoloxía, é dicir, do mundo das palabras. E bueno, e despois hai, digamos, uns comentarios meus, unha especie de introducción, que eso sí que lle recomendo a todo o mundo que o lea con calma, porque o resto do libro xa non é para ler con calma, o resto do libro é especie a especie, é dicir, de cada especie vamos a entender así como se fixera unha ficha que vai encabezada polo nome científico, despois hai outros nomes que se utilizan tanto en portugués como nas linguas que están próximas a nós, é dicir, italiano, francés, inglés, etc. E despois tamén hai, digamos, os nomes cos que se denominou en galego as nosas especies desde moi atrás, é dicir, houve persoas que fixeron que chamamos a lista patrón X e que a presentaron públicamente. Entonces, eu o que pretendín foi recoller toda a nomenclatura que hai verbal e escrita. Entonces, hai moitas veces ornitólogos que ven por primeira vez un ave que non se vía anteriormente, e entonces, se queren escribir algo sobre ela, pois teñen que poñerlle un nome. E entonces, ese nome anteriormente pois non había na nosa literatura ornitolóxica galega, e entonces eu tratei de recoller todo, absolutamente todo. Entonces eu agradezo moito e direi no final que se hai xente que sabe de máis nomes, pois que os poña en circulación. Eu, desde logo, que poño en circulación moitos. É dicir, eu digo na introducción, non sei que número dixen, 5.775, por decir un número, pero desde logo hai moitísimos. Non podería decir cantos nomes hai. Se alguén ten ganas de contalos, igual que contamos a veces estos niños ou ave frías, pues bueno, pues que los conte, non? E despois, bueno, xa digo que hai unha parte que é de aqueles nomes que recollimos de viva voz, é dicir, traballo de campo, e despois hai outra parte que é de bibliografía. Cos de viva voz fixen un mapa de distribución, como se fora un mapa de distribución dunha especie. En este caso, mapa de distribución dun nome. E despois hai tamén outro mapa que complementa o primeiro, que é o mapa de citas bibliográficas, de nomes bibliográficos. E despois, ao final, hai uns comentarios personais onde aí me meto en fariña de 11 varas ou de 7 cuncas, non sei como decir. Efectivamente, esos son os mapas, mapas de distribución, non sei se os vedes que van en colores, etcétera, etcétera, etcétera. Realmente, o libro pois poñerase en circulación en internet e, digamos, os interesados, non sei cando se poñerase dentro de un tempo, non sei se vai ser un mes ou 4 meses ou o que sea, non? E entonces, pois sí que se poderá mirar con demora e con detenimento. Que conste que o... Que te interrumpa, Xosé Manuel. Sí, dime. Quero subliñar unha cousa que, claro, que é unha parte de traballo persoal e unha parte de traballo bibliográfico. Están moi a par, de feito, en moitos dos mapas. Acabo de ensinar o mapa do Paspallás, por exemplo, que efectivamente, prácticamente eran moi similares o número de localidades e moitas das solucións a que chegaba, acabase visualizando algo similar.
o título daqui desta palestra, deste Falando de Natureza, é Quod vulgus vocat ou media vida recollendo nomes galegos de aves. Ti acabas de decir que levas máis de media vida, porque naceche no ano 50, empezaches con 23 anos e facer matemáticas. Ao final é que levas 2/3 da vida prácticamente recollendo nomes de aves. É algo abraiante, realmente. Bueno, pero ti xa sabes como son as cousas en ornitoloxía. É dicir, se unha cousa che gusta, pois é unha cousa que faz continuamente e sin esforzo. É dicir, eu supoño que a xente que colle se levanta e está en Baldaio a 7 da mañán, como fai a veces Xavi Varela, pois non lle pesa. Claro, efectivamente, é dicir, é porque lle gusta. Entonces, eu isto, pois o fago tamén porque me gusta, é dicir, cada vez que vas ao campo, ves aves, pero ao mesmo tempo falas ca xente. É dicir, falar coa xente eu creo que é moi importante. Temos que dedicarlle unha parte desas 12 horas que estamos no campo a falar coa xente, porque realmente é unha parte de sabiduría popular e realmente hai un escritor, un ornitólogo francés que se chama, vamos a ver, teño aquí o libro del, un libro del que despois vos enseñarei, que se chama, se escribe Desfalles, Bueno, vou enseñarse ao libro. Que tiña pensado deixalo para o final, porque isto é unha mole, é un monstro, A ver, este é o libro, xa vedes, a ver se o coloco en pantalla, aquí tendes o libro, pesa non sei cantos kilos, e aquí tendes o libro, Tesor dos noms do Asó, etimolóxico de léxico europeo para os paradigmas. Este é o volumen 1. É dicir, este señor, este Desfalles, fixademos o que fixo aquí. É dicir, se o meu que presentou aí Damián é un volumen, vamos a decir, pesado e grande, este é un monstro, Despois falaremos un pouco, se queredes, del. Bueno, pois este ornitólogo suizo, que, por certo, o libro que teño eu é o último. El fixo unha edición, este é o último. Era un que tiña el, que incluso ten algunha notiña feita a man, que publicou en Suiza, en Sion, e entonces, pois bueno, é un dos meus, da miña biblioteca, non? E entón, vou a ler algo que dixo este señor a propósito. Está en francés e eu vou dicir en galego, non? E di, moi a menudo os ornitólogos e observadores de aves consideran que os nomes populares os consideran como superfluos ou suxeitos a confusión, sin darse conta de que o nome oficial, é dicir, o que aparece como lista patrón, digamos, que nos foi imposto non é máis que un entre moitos, porque hai un repertorio moi rico, moi pintoresco, acumulado ao curso de séculos ou incluso de milenios por xentes que han estado en contacto moi estreito coa natureza, máis estreito incluso que a maior parte dos ornitólogos cidadáns de hoxe. É dicir, calquera de nós, Damián, ou eu, ou Rabuñal, ou calquera, é dicir, aínda que queiramos estar no campo todo o santo día, para nós é imposible. Un señor que nos anos 70 vivía da agricultura, estaba no campo todo o santo día, desde que salía o sol hasta que se poñía o sol. El vía cousas e tiña que poñerlle nome a esas cousas, foran aves ou foran, non sei, unha fonte, un lóstrego, o que queirades. E entonces, digamos, o saber, o conocimiento da natureza que ten moitas veces a xente do campo é tremenda, é tan grande como que podemos ter calquera de nós. Eu sempre lle digo a un amigo meu, a Xan Santa María Cameán, que Cosme o coñeces, e que tamén ten galiñas como aquí, que tamén tes galiñas, e eu tamén teño galiñas domésticas. Bien, pois eu digolle, o ornitólogo que nunca tuvo galiñas ou pompas ou patos non acaba de ser bo ornitólogo, falta algo. A convivencia, claro, non é igual ver o bicho que convivir co bicho. Bueno, aí tendes efectivamente o tremendo libro deste Michel Desfalles, que é un ornitólogo que debe ter en este momento xa cerca dos 100 anos. E o libro este é tremendo, porque ten nomes
eu non sei, así como en 30 ou en 40 idiomas distintos. O cal é para sacar o sombreiro. É unha pena que tamén ten erros que eu tamén comento no meu libro, ou que critico, efectivamente, decir, a crítica sempre é algo positivo, e chegado un momento, os que queren criticarme esta publicación que presento agora, pois non me parece mal, ao revés, me parece ben, un pouco polo que estábamos dicindo, vamos, eu non son un filólogo, entonces eu metíme en camisas de 11 varas, e seguramente que meterei a pata, me equivocarei, pero en parte, digamos, me parece ben que haxa filólogos que despois que digan oye, a explicación que das ti sobre a orixe deste nome está equivocada. Non provén de aquí, sino de alá. Por exemplo, eu, nas miñas guías, pois a guía Hieratus Pennatus, eu lle chamábamos águia caudal, porque pensábamos que tiña que ver algo coa cola, co rabo, caudal cola. E entonces, desde os filólogos me dixeron, Migueño, estás equivocado, caudal significa principal, e cal é a águia principal? A águia real. Entón, había que lle poñer o nome de águia caudal, non a Hieratus, sino a Chrysaetus, claro. Bueno, así é como van as cousas do libro este que presentamos hoxe. Por certo, se me permites, Damián, vou ler aquí algo que pon na parte de atrás, na contracapa, porque eu neste momento non sei canta xente estará asistindo a esta videoconferencia. Seguro que hai ornitólogos e non ornitólogos. Está por aquí Miguel Conde Teira, polo que vexo, que mandalle un saúdo tamén. Igualmente, sí, señor. Miguel tamén participou. Bueno, pois eu aquí na contracapa poño. Aínda que tamén está pensado para ornitólogos, o que se presenta non é un tratado de ornitoloxía, é máis ben unha colección de palabras. É un pensar en voz alta sobre elas. Certo que se fala de paxaros, mas non da súa bioloxía, senón de como as aves chamaron a atención de outra especie, a nosa, que deu en distinguilas e para elo necesitou denominalas, conseguindo así que na nosa mente se formen imaxes concretas e distintas de outros. De aí o que chamamos coñecemento e, se quere, cultura. Entonces, repito, non é só para ornitólogos, non é principalmente para ornitólogos, pero tamén. Bueno, pois así é como vai a cousa. Mira, chama moito a atención, hai unha mención que fixeches os filólogos, os académicos. Sí. É moi interesante porque realmente moitas veces este tipo de obras de nomenclatura decorren por a veces camiños diferentes. Hai que mirar que moitas veces a labor de académicos en relación con ornitoloxía basicamente recoller determinadas voces para incluirlas en dicionarios, a veces con descripcións baseadas en reciclados ou refritos de outros dicionarios anteriores, moitas veces inexactas ou demasiado longas ou que non inciden nos rasgos principais. Eu veño a poñer en valor o traballo feito nos últimos anos e demais nesta comisión de nomenclatura de onomástica relativa á ornitoloxía, no que persoas da Real Academia Galega, do Instituto Lingua Galega, persoas ligadas a determinadas asociacións ou persoas que van por libre en temas de nomenclatura, pois reunímonos para intentar chegar a un consenso, aquí está a palabra clave, palabra consenso, dunha lista unitaria de nomes galegos de aves. Eu valoro moi positivamente, aínda que hai escollas que son máis ou menos discutidas, de feito, para moitas delas non houve unanimidade na escolla, pero, bueno, é algo inevitable, que nós temos que aceptar como algo natural cando hai tantas persoas, tantos elementos que interveñen. Cal é a túa opinión desta conexión, desta intersección dos planos dos ornitólogos puros cos académicos / filólogos? Ben, vou facer dous comentarios, un sobre o que me diste e outro sobre os dicionarios que mencionaches antes. Vamos a ver, ti sabes como a mí, porque participamos no traballo que conseguimos reunir inicialmente, eu creo que foi a proposta inicial creo que foi a Sociedade Galega de Ornitoloxía, acabamos traballando no que chamamos Plunga, que era aquela comisión ou comité a unificación dos nomes galegos, traballamos Miguel Conde, como decías ti,
Serafín, Suso Taboada, ti, eu, tal. Entonces sacamos unhas conclusións que foron as que despois se publicaron por parte da SEO como nomes galegos. Correcto. Claro, o que pasa é que aí non éramos ningún filólogos. Entonces, finalmente, a proposta de Manolo González, que é catedrático da Universidade de Santiago, pois nos reunimos un equipo mixto, un pouco o que contabas ti. É dicir, ele me dixo a min, a ver se me xuntas aí a 3 ou 4 ornitólogos e eu poño aquí a 3 ou 4 filólogos e entonces aí estuvemos formando un equipo que era de 10 ou 12 persoas onde nos apoñamos os nosos coñecementos de ornitoloxía, esos nosos coñecementos de traballo de campo e eles poñen, digamos, o seu saber erudito e o seu saber de sabios, digamos, no campo das palabras. Entón, ao final, acabamos facendo o que distí. Unhas listas, mellor dito, unha lista de aves que próximamente, supoño que se, a non tardar moito, antes de fin de ano, que se fará público para coñecemento, en ese caso, sobre todo, de ornitólogos, para que sepan que hai uns nomes que están refrendados non solamente por ornitólogos, sino tamén por filólogos. Entón, a mí me parece que é un traballo moi interesante. Efectivamente, como distí, non sempre estamos de acordo, é dicir, por poñer un exemplo, non? Un exemplo que me chaman, que me tiran polas orellas meus amigos Pedreira, Xan Santamarina e tal, non? Por exemplo, no caso do miñato, que decir, para min buteo é miñato. Sin embargo, os filólogos prefieren reservar por aquilo que teñamos falado moitas veces de que a ser posible haxe un xenérico con un nome distinto de outro xenérico con outro nome. Entonces os filólogos dixeron Milbus, miñato, buteo, como era, busardo, buxato, etcétera, etcétera. É dicir, separar. Entonces, pues claro, buxato é un nome que se di, sobre todo, da zona do tercio norte de Galicia, non? É dicir, zona de Ferrol, etcétera, etcétera. Entonces, realmente miñato e variantes é máis extenso en canto a número de falantes e en canto a territorio. Pero, bueno, acabou sendo esa división, miñato para milanos, buxato para búteos. E entonces, claro, eu estou de acordo con eso, non me queda outra, é dicir, non estou de acordo. E os meus amigos dicen, sempre andades cambiando de nomes, nada, non só pode chamar como nos dé a gana. Bueno, bien, a mí me parece ben, sempre, é dicir, os nomes son para usar. E, desde logo, que haxa listas oficiales, listas patrón, non significa que nos esquenzamos do resto dos nomes. Os resto dos nomes son tan señores como os outros. O que pasa que, bueno, cando teñamos que escribir un traballo de certa importancia, pois preferiblemente, pois para eso temos esa lista patrón, igual que teñen no resto dos países, é dicir, ti sabes perfectamente, Cosme, os portugueses, dous por separado acaban de presentar un traballo dos nomes das aves de todo o mundo. Que, por certo, aproveito para decir que o noso común amigo Silverio Cerradelo acaba de publicar en A Chave tamén unha lista dos nomes das aves de todo o mundo, ou casi. O cal, desde aquí, pois, está nun percorrido sí, correcto, porque xa atravesou o Ecuador, pero ainda quedan unhas cantas por batizar. De todos modos, é un traballo a intención de, coa obra de referencia, que neste caso sería a de All the Birds of the World, de Lynx Edicións, que está editada por Josep Del Hoyo, por certo, unha obra magnífica, que ven un poquinho a vencer ese problema que teñen moitas das listas de aves do mundo, que donde consideramos, donde poñemos o corte entre especie e subespecie. Esta obra de All the Birds of the World ven a recoller todas aquelas taxóns que se recoñeceron como especie, polo menos, por unha das 4 listas principais. Entón, ao final, xa eche máis de 11.000 especies, incluso xa rozando as 12.000, que eu penso que sería a meta para batizar a todas elas en galego, porque se ven algunhas van quedar como meras subespecies a hora de cando se fa unha revisión no futuro, se unha lista unitaria,
eu creo que a maior parte delas vanse validar como especies. Entón, pode ser unha moi boa guía. E temos, grazas a Links Edicións que me mandou amablemente, temos a lista en formato de Excel de todas elas coas diferentes nomes científicos, familias e demais, co cal empezar a traballar. Neste caso, pois, Silverio máis eu, pois igual a mellor vamos dar aí unha revisión a esa lista, a ver que sae dai. A ver se se pode meter man as que faltan para completar as aves do mundo. Neste caso, unha axuda que lle prometín a Silverio que lle faría e que el, de momento, xa me dixo que xa veríamos. Bueno, entonces, volvendo a tua pregunta inicial, era... No, sí, pero antes, para rematar esta parte do equipo mixto, a mí me parece moi ben a lista esta que vamos a sacar próximamente, pois que efectivamente sea, digamos, unha lista consensuada entre ornitólogos e filólogos, porque os filólogos saben das palabras, pero moitas veces non saben das especies, e nós, claro, eles se apoian en nós, sabemos das especies, que temos recollido moito material de campo e que entre todos, como decían os protestantes, fiat luz, é dicir, que se faga algo, non? Eu creo que é unha cousa moi seria e eu preguntábache agora, non hai moito tempo, se había próximamente algún congreso de ornitoloxía como as que había hasta non hai moito tempo, un pouco para presentar eso, para debatilo, para que a xente sepa que está aí a súa disposición para usar. E volvendo ao tema dos dicionarios, home, claro, os dicionarios que hai sobre o galego, pois podemos dividilos en dúas partes, é dicir, os que son, vamos a decir así a grande rasgo, dos 2000 para aquí e dos 2000 para atrás. Normalmente os dicionarios modernos pois están ben, bastante ben. Os dicionarios un pouco máis para atrás están relativamente ben, pero claro, non nos podemos criticar poñéndonos no ano no que estamos, tendo a nosa disposición a información que temos, porque pensemos que hai publicacións que son de 1800 e pico, xente que traballaba en ese momento que facía era recoller palabras, non solamente de aves, sino en xeral, e tratar de explicalas. Moitas veces, tratar de definir un ave para unha persoa... a ver, teño batería baixa, perdón un momento para darlle aquí... Ben, pois o que estaba dicindo, é dicir, unha persona que era do século XIX, tratar de contarnos que é unha chasca, pois o mellor resulta que implica moitas dificultades e utiliza o material que ten en ese momento e o conta pois de unha maneira que a nos fai sorrir. Vou vos poñer uns 3 exemplos de como se definían certas aves en certos diccionarios. Por exemplo, en un moderno que está en internet, e non digo autor, por exemplo, como se define a voz cunícora, que sabedes que é a ave fría, o Vanellus vanellus, na zona da línea. Entonces, dúas entradas, fixadevos ben, vou ler. Ave acuática que vive nas lagoas, certo? Semellante a anduriña na cor, certo? Mas de tamaño moito maior, certo? Entonces, esta é unha entrada. Outra entrada. Páxaro de tamaño grande, máis ou menos como a pega, bueno, de cor branca por baixo das ás e parda pola parte superior. Bueno, lanza gritos do tipo cuí. E despois vi outro comentario que vou decir a continuación e finalmente, entre paréntesis, Vanellus vanellus. Entonces, para cunícora parece que está definindo dúas aves distintas, cando en realidad está falando da mesma. Non necesitaba dúas entradas, está falando do mesmo. Claro, o que pasa é que despois escarajilla, porque di, procura moito as tripas da matanza no río. Algo que non fai a ave fría. É dicir, sabedes que cando se collían polvos, pois iban a matar ao río, cando se mataba o porco, se iban a lavar as tripas ao río, etc. Entonces, a ave fría non vai a comer restos que queden ali. Será algunha gaivota, será algún milano, será algún miñato destas ou tal, pero a ave fría non, co cal. A definición casi estaba ben, pero ao final, me caches. No, é curioso porque, mira, eso evoca a limia, evidentemente, o conícora, a choromica, todo isto evoca a limia, e o nome da gaivota
chorona, na limia gaivota Sí, tripeira ou tripeira. sí, efectivamente, Entón, aí efectivamente. debe haber unha confusión entre a Croicocéfalos Claro, ridibundus e o Vanellus vanellus e pum, aí se claro, mezclaron os nomes de alguma maneira. claro, é que esta persona collería, digamos, información de outro autor e entonces el misturou as dúas cousas e iba moi ben, pero ao final, bueno, vamos a ver outra explicación, outra definición de ave que de un tal Francisco Javier Rodríguez, claro que este é do ano 1863. Bueno, di, definición de chasco. Collalba, pájaro pequeño y vivaracho que habita en los montes, saltando de mata en mata al lado de quien pasa, burlándole de tal modo que nunca se acierta con su nido. Sabedes que é moi poético. Tiene manchas blancas en las alas y pecho, cuyo fondo es rubio, por lo cual creo que también le llaman pitirrojo, y en latín rubetra. ¿Acaso venga su nombre, está mellor, acaso venga su nombre del canto que solo consiste en chas chas o de chasquear, es decir, tomar yo pelo, al que quiera buscar su nido? Esta é unha definición de chasco nun dicionario de 1800 e pico. E ainda vos vou poñer outro exemplo, que isto é de un tal Porto de 1900. E dicía así, define a palabra avión. Non se está referindo ao que chamamos en castelán avión, sino que eu creo que fala do vencejo en castelán. Pero di, especie de golondrina grande cuyo vuelo es apacible como si lo empujara el viento. Es poético, non pode ser. É dicir, isto é, digamos, o material con que contamos en algúns dicionarios que naturalmente, pois no meu libro, pois, bueno, reflexionei a propósito destas palabras. É unha das cousas que fago nos comentarios, non? A parte de buscar a orixen, ou etimoloxía, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, un pouco a revisión dos dicionarios estes que hai para atrás. Vale. Sí, moi curioso de como abordan os dicionarios. Eu lembro definicións absolutamente estrambóticas de aves como mazarico real, con terminoloxía, xa digo, moi de libro do século XVIII ou XIX, incluso en obras actuais, e a veces obviando cousas básicas como distribución ou abundancia ou hábitats. Pero que ti estás partindo, digamos, do que sabes ti. E digamos do concepto... pero digamos que mira ti onde ven a miña observación. Miña observación ven de dicionarios actuais. Estou falando de dicionarios deste século ou de finais do século pasado, de 1995, 98, por unha cousa así, que penso que ese precisaría unha actualización. Para mí, sobre todo, con a información que hai actualmente, xa os dicionarios xa deberían ter un outro pouso. De todas maneiras... Mira, unha pregunta que... Sí. Dime. No, iba a decir algo a propósito de dicionarios casteláns tamén, porque estos son dicionarios galegos, pero tamén nos dicionarios casteláns hai cousas curiosas, dignas de, digamos, de mirar, de ler, de pensar, de reflexionar, non? Por exemplo, un diccionario moi importante que é o de María Moliner, que os filólogos fan moitas veces referencia a este diccionario, por exemplo, falando a palabra corneja, pois dá 3 entradas. Entonces, unha di, entre paréntesis, Corvus corone, e despois explica ave paseriforme, de la familia del cuervo, etcétera, etcétera, etcétera. Vale, perfectamente. Segunda entrada, autillo, entre paréntesis, ave rapaz. Tercera, corneja. É dicir, que al autillo, en algunha parte, se chamaban corneja. Terceira entrada, búho chico, entre paréntesis, ave rapaz. O cal pode resultar interesante e curioso, porque moitas veces parecenos que, utilizando a terminoloxía castelá, pois que estamos máis seguros do que estamos dicindo. E, bueno, como dixo Bernis no seu dicionario, di, en todas partes cocen fabas. Ben, pero iso é María Moliner, que xa ten uns anos, pero que no dicionario da Real Academia de la Lengua Española, que eu consultei no ano 22ª edición, consultado 17/6/2012, é dicir, antonte, define a corneja así:
tamén ten dúas entradas. Primeira entrada, especie de cuervo que alcanza de 45 a 50 centímetros de longitud, etcétera, etcétera, etcétera. Vai, ben. E despois di, segunda entrada, segunda acepción do que significa corneja. Ave rapaz nocturna semejante al búho. Y dice, pero mucho más pequeña que este, con plumaje en el que domina el color castaño ceniciento y la cabeza dos plumas en forma de cuernos pequeños. É dicir, non está falando do que en castelán entendemos por corneja. Pero repito, isto é do dicionario da Real Academia Española do ano 2012. E, bueno, claro, moitas veces, por exemplo, despois Bernis di, en cuanto a la especie Asiotus, disponemos en castellano del vernáculo académico búho chico, de reciente acuñación. É dicir, moitos dos nomes que hai en castelán pois foron feitos por Bernis, que todo o mundo recoñece como un gran ornitólogo, eu tamén, por suposto, e que tuvo moito mérito en todo o que fixo, e entonces, claro, había que solventar ese problema de darlle nome en castelán a todas as especies que había na Península Ibérica, en castelán, e entonces algúns pois eran nomes que realmente eran nomes populares, pero outros non. Entonces se sentaron nun despacho e dixeron, vamos a chamarle así, pois vamos a chamarle así. E entonces aquí se están dicindo que é un nome académico parido nun despacho, o de búho chico. E di algo máis por aquí. Hemos recogido corneja, bueno, fala de corneja e de tal, de denominación autillo. E di, autillo como vernácula hispánica ten unha, bueno, isto non poñendo en galego, ten unha existencia moi limitada, pois este autor, Bernis, indica, hemos recogido autillo solamente en poucas localidades de Guadalajara e Cuenca. É dicir, que ten, digamos, unha extensión moi limitada. Máis limitada é, por exemplo, a palabra tarro, é dicir, tadorna. Por que chaman as tadornas tarro? Bueno, pois foi un nome que recolleu en certo sitio, unha zona moi limitada e moi restringida do sureste andaluz. Entón, recollen esa palabra e a estenden, e gracias aos ornitólogos e as publicacións e as guías e tal, en castelán, pues, nos aceptamos a palabra tarro, tarro blanco, tarro canelo, etcétera, etcétera. Por certo, tarro canelo, sabes perfectamente, Cosme, que debía ser tarro canela, é unha metedura de canelo. É dicir, é alusivo a color canela que ten ese pato. Entonces, en castelán... Hai o nome de can que é absolutamente extendidísimo para eses cans de cor así marrón, o can canelo. Vente canelo. Pois debíase evocar iso. Claro, pero aquí debía ser, claro, pasaron o color canela, puxeron masculino. Tarro, porque tarro era masculino, puxeron tarro canelo. A ver, cando corrixen, non? É dicir, tamén chama a atención que desde Galicia en galego e chamemos a atención aos casteláns e castelas. Pero, bueno, en todas partes hai cousas que están ben e cousas que se poden, efectivamente, modificar e mellorar. Eso está clarísimo, non? Bueno, e moitos nomes casteláns que nos usamos, ornitólogos, amigos meus e amigos teus, utilizan en castelán. E a veces hai que pararse a reflexionar sobre o que significan eses nomes, non? Que é un pouco ao que veño eu a hora de facer este libro, non? É dicir, por que se lle chama Cernícalo primilla? Bueno, pois Cernícalo primilla, porque Cernícalo xa é un nome castelán, non é un nome galego, pero primilla, sabes perfectamente, esa terminación milla é, digamos, un sufixo que indica pois que é algo menor, de menor categoría, o como queiramos. Entonces, deriva de prima. Sería un cernícalo menor que prima. Por eso é primilla. E que é prima? Sabes perfectamente que o en cetrería o macho lle chaman torzuelo. Estou falando de falcóns. O macho torzuelo. E a femia é prima. Entón, cando os cetreiros traballaban, decían un halcón prima. Un halcón torzuelo. Entón, o cernícalo en cuestión, pois claro, é como a femia do falcón peregrino, pero de menor categoría, evidentemente, non? Entón, pois é primilla, cernícalo primilla. Por iso que un pouco é o que veño con estes exemplos a poñer encima da mesa dúas cuestións. Unha,
que nós temos nomes tan válidos como poden ter outros idiomas, por un lado, efectivamente, non? Os nosos erros e con nosos acertos. E, en segundo lugar, pois que, bueno, non temos por que collelos, etc., etc., e que todos os nomes de todos os idiomas, pois en certo momento son dunha determinada maneira e en pasando os anos, pois poden mudar e poden variar, non? É dicir, o propio Bernis, por exemplo, aos circus, sabes, do xénero circus, quería chamarlle Ataormas. Sabes, claro, Ataormas, non? Que é un nome popular en castelán. Digamos, por exemplo, ao Camachuelo, quería chamarlle Pírrula Verdadera. Tíralle do aire, porque resulta que reconoce perfectamente que poñéndolle Camachuelo meteu a pata, dixo, non, pero se realmente popularmente o Camachuelo, o nome que lle dá a xente, o nome popular... É o liñeceiro no sur. Exactamente, claro, exactamente, entón querelle poñer Pírrula Verdadera. E bueno, é dicir, e o que máis me chamou a atención, hasta ao Chochín de quere poñer Carrizo, tíralle do aire. Carriza, me parece que era femenino, Carriza. O cal, pois bueno, os idiomas, as palabras, os nomes, están suxeitos como as especies a nacer, medrar, expandirse, diminuir, extinguirse, sustituirse por outros, etc., etc. Pero vaya, nós temos un material maravilloso, extraordinario, que non temos por que renunciar a él, que debemos usalo, é dicir, xa por orgullo de país, digamos, non? Aparte que nos entendemos perfectamente. Incluso moitas veces un pode pensar que é o que me interesaba a mí tamén, por eso empecé a tirar do fío no ano 73 e seguir tirando do fío, é dicir, como lle chaman, pero non solamente como lle chaman a certa especie, sino por que lle chaman así, desde cando lle chaman así, por onde lle chaman así, etc., etc., non? Temos nomes que a maioría dos casos pois son onomatopeicos, non? Xo decía o padre Sarmiento. Pero o padre Sarmiento é de 1800 e pico, non? É moi moderno. É dicir, o padre Sarmiento, como dixo o noso amigo Rafael López Loureira, é o primeiro naturalista galego e por eso o 9 de marzo celebramos o Día do Naturalismo Galego. O padre Sarmiento, pois, efectivamente, foi o primeiro naturalista galego, pero moito antes que o padre Sarmiento, pois hai outros personaxes que explicaron un pouco todo isto da nomenclatura das aves, e dicindo que moitas delas veñen a ser, digamos, onomatopeicas, é dicir, que reproducen o son das especies. Entón, se atopo por aquí, se esperades un momentiño, vou vos a ler aquí un... Aproveito, Xosé Manuel, para lembrar a todos e a todas as ouvintes, os espectadores e espectadoras que poden formular as súas preguntas en calquera momento a través das canles habituais, ben sexa de Facebook, de Instagram, de Twitch e tamén nos comentarios da nosa retransmisión en YouTube. Bien, eu iba a referirme a un autor que é non é do tempo do padre Sarmiento, é 1000 anos antes que o padre Sarmiento. Claro, se restamos 1000 anos, nos encontramos con que non estamos falando nin en castelán nin en galego, estamos falando en latín. Estou me referindo a San Isidoro de Sevilla. De Sevilla, exactamente. Personaxe que viviu máis ou menos aló polo século VII. E vou vos ler algo do tal personaxe. Di, está en latín, vou vos ler en latín, vou meter a pata, pero bueno, di, avium nomina, é dicir, o nome das aves, multa a sono vocis constat et composita, ut grus, corvus, cygnus, pavo, milvus, ulula, cuculus, graculus, etc. É dicir, moitos nomes das aves teñen a súa orixe non son da súa voz, e así ocurre co grou, co corvo, co cisne, co pavo, co miñato, co abelaiona, co cuco, co gralla e outras. É dicir, un pouco que fixen eu aquí, retomando o tema do libro, pois é afondar, é dicir, unha vez que ti enteras de que hai nomes en galego e queres saber a que especie se refiren e por que se chaman así, repito que moitas veces é por cuestións de explicación e interpretación da súa voz, pero outras veces teñen
digamos, unha característica de descripción do animal, descripción da ave. É dicir, ti como describirías a unha ave que ave é a que se chama tente no aire? Evidentemente, pois un lagarteiro. No aire tamén se ten a veces pois o miñato, etc. Pero o característico personaxe que se ten no aire, aí dalle que dalle, o tente no aire é o lagarteiro. É dicir, en algúns dicionarios se lle atribúe ao gavián, pero o gavián non é tente no aire. Que ave é a que lle chaman ave dos pitos? De ser, evidentemente, para calquera paisano, pois un azor, un miñato, o que che vai aos pitos que che vai as galiñas. Entonces é un nome que é descriptivo. Diante atrás, se din, conozo unha ave que anda polo mar que chaman diante atrás, evidentemente. O mourelo melanita. Efectivamente, a ringleira de patos que pasan, como os ciclistas, pois o que vai diante, cede o sitio seguinte, se pasa para atrás da fila, non é moi descriptivo, non é moi bonito. Por exemplo, o lavacú, está claro. É dicir, os cinclos que fai, lavacú. Ainda que tamén se chama lavacú a algún outro, pero bueno, por antonomasia, o lavacú é ese, non? Por exemplo, escribidor, maceirento, saltagrán. Que ave é o saltagrán? Pois unha ave que está no gran, é o paspallás, é dicir, saltagrán. Que ave é, por exemplo, ave da cruz? Ave da cruz? Ave da cruz é unha derivación da palabra curuxa. Acabou sendo ave da cruz, non ten motivo religioso. Non sabía ave da cruz. Claro, e entón, pois hai moito. A lindadora son as lavandeiras que andan polo linde da finca tratando de coller os bichiños. É dicir, hai moitísimos nomes que son descriptivos e que son moi bonitos, que chaman a atención. E algúns que teñen incluso unha interpretación que non é difícil. Por exemplo, ouripenlo. Ouripenlo está formado por dúas palabras latinas que son aurum, de ouro, e pinnula. Ouripenlo ven de pinnula, é dicir, a pena, as penas, as plumas. É dicir, xa sabedes que penas non é solamente peñascos, senón que tamén é pluma. E, por certo, non aparece no dicionario do Instituto da Lingua, non me acordei de comentarlo, non aparece a palabra pena. Sin embargo, aparece o verbo depenar. É dicir, cando unha persoa matou a galiña e quere cociñar, que fai? Depenar, sacarlle as penas, as plumas. Entón, como vedes, todo isto dos nomes que é, digamos, no lío este no que me metín eu, dá moito xogo e ten a súa cousa bonita. E, ademais, moitas veces os paisanos non solamente che din o nome, sino que che din cousas asociadas a ese nome. Por exemplo, os nomes tamén se utilizan para a toponimia. Entonces nos conocemos pois a punta do Falcón ou a poza do Cuco, etc. É dicir, hai moitos topónimos que están utilizando un nome dun ave. Despois tamén hai a onomástica, é dicir, hai o apelido Falcón, hai o apelido Corvo, Corbelle, Corval, etc. Todos eses, é dicir, eses son nomes oficiais que temos, non? No meu caso, Patiño, ou no meu amigo Moncho Mascato. Pero, aparte deso, pois están esos outros nomes cos que nos bautizan os veciños, non? Entonces, cando hai unha persona que é moi lareta, pois lle chaman Laraca, ou lle chaman Chasca, ou lle chaman aquel que é carpinteiro, pois lle chaman Peto. É dicir, utilizamos moitas veces os nomes dos animales, non é solamente o nome das aves, pero o nome das aves é o que nos ocupa a nós neste momento, para chamarlle a unha persoa, pois foi fulanito Cuco, e se é pois un caciquillo, pois chamamos o miñato, etc. É dicir, os nomes das aves, repito, dan moito xogo. Dan tamén lugar a contos, a cantares, a refráns, a literatura. É dicir, todos conocemos o de Rosalía de Castro, Bebín estalo mocho arriba de Penedo, ou de Eduardo Pondal, feros corvos de xallas que vagantes andás, etc. Non? Pero o dos refráns tamén é unha cosa moi curiosa, moi simpática, é dicir, van dous cazadores polo monte, un é bo cazador e outra é unha calamidade. Entón, o que
o cazador, cando se volven a encontrar, sepáranse no día, un vai por aí, outro vai por lá, cando se volven a xuntar, dille un a outro, cantas levas? E o outro que non cazou nada, era mal cazador, pero era, pillo, dille, si esta perdiz mato, faltanme 3 para 4. É dicir, non cazou nada. Entendes? Si esta perdiz mato, é dicir, ainda non a matou, faltanme 3 para 4. É dicir, eso é un dito popular, unha coña marinera, pero que dá idea do inxenio que moitas veces pois teñen os nosos paisanos pois na utilización, en poñer nomes e en utilizalos de moitas maneiras. É que todos conocemos... Unha cuestión que antes pairaches moi levemente sobre ela. Claro, o noso leitmotiv, se pode decir aí, a liña argumental son as aves, pero seguro que tamén recolleches nomes de mamíferos, de réptiles, de algúns insectos ou incluso de plantas. Tes avaliado ese corpus documental de nomes de non aves dentro de todos estes anos? Mira, efectivamente, eu recollín nomes de invertebrados, nada. Recollín, bueno, sacando 3 ou 4 que sabemos todos, non? Bacaloura e nada. De invertebrados, nada. De vertebrados sí que collín nomes de mamíferos, de réptiles tamén, bueno, pero fundamentalmente eu me dediquei ao tema de recoller nomes de aves. Os nomes estes todos de outros grupos, pois sí que os teño por aí apuntados e calquera día, pois cando teña tempo mellor, pois sí que os publicamos e, bueno, non quedarán no esquecemento, non? Hai nomes moi bonitos, por exemplo, ti sabes que a Donicela ten moitísimos nomes, Donicela, Doniña, Garridiña, etc. Ten moitísimos nomes que son todos, ten moitos nomes que son todos moi interesantes, moi bonitos, non? E, bueno, despois o outro, Porco Teixo, Teixón, Teixugo, etc. non? E de anfibios, non, casi non. E de reptiles, algo, pero menos, menos porque realmente chaman menos a atención da xente. Normalmente a xente lle presta atención a aquilo que lle resulta beneficioso ou perxudicial ou, en fin, isto xa comentou, por exemplo, esta Marilar Alexandre xa fixo unha publicación comentando estas historias, non? E isto tamén se comenta en francés, é dicir, fundamentalmente os que son prejudiciales chaman en francés l'inuisible, os portugueses tamén, hai comentarios que aproveitei eu para poñer aquí tamén no libro, máis ou menos é o mesmo, non? É dicir, por que os paisanos chamou a atención o corvo, a pega, o curuxa, etc. Pois eso era, o porque eran compañeiros continuos con eles cando estaban no campo, por exemplo, o pintasilgo, é dicir, bueno, me sale o xígaro, bien. Eso non lle fai nin ben nin mal, acompaña, non? A escribenta, porque tampouco lle fai nin ben nin mal, ten aquela característica dos ovos e tal e cual, pero despois resulta que hai aves que son perxudiciais. A ave dos pitos, que lle colle os pitos, ou, por exemplo, os que lle comen as colleitas, por exemplo, os pardales, sí, que a veces lle comen o gran, ou, por exemplo, aqueles que son que van e veñen en certo momento, cuco pois é algo que todo o mundo coñece, e despois están os que son, digamos, os que implican certo perigo, certo misterio, como son as aves de rapina nocturnas. Entonces, a todos eses, sí, desde o máis fondo dos tempos, pois sí que lle puxeron nomes, non? O que pasa que, claro, moitas veces os nomes que lle poñen, certo, que lle poñen nomes xenéricos, non lle poñen nomes específicos. É dicir, cando din anduriña, é moi difícil encontrar nomes específicos para certa anduriña, ou cando din águia, é difícil. Algo hai, Por exemplo, lavandeiras que son de color amarelo, tamén deron o nome de lavandeira china, englobando a cinera e a flava, non? Lavandeira china. É amarela, pois lavandeira china. E a outra lavandeira, digamos, a lavandeira blanca enlutada, pois, como lle chamaron en un sitio onde recollín o nome? Lavandeira viuda, naturalmente. Pero, bueno, é raro que teñamos eses adxetivos
acompañando digamos, os nomes xenéricos, non? Entonces, moitas veces, pois hai que fabricalos, pero isto é algo que ocorre en todos os idiomas, non pensemos que nós andamos máis atrasados, que facemos as cousas mal, ao revés, todo o contrario, facemos exactamente igual, e metemos a pata como meten os outros e cambiamos os nomes como cambian os nomes ingleses, os franceses, os portugueses ou incluso os nomes científicos. Ti sabes perfectamente que antes era externa, pasou a ser talaseus ou cataracta ou outro cando tal, ou eu que sei, pois as voltas que se lle dou así era Aquila fasciata ou Hieratus fasciatus ou Aquila fasciata e veña para atrás e veña para adiante. É dicir, incluso moitas veces ti sabes perfectamente que hai xente que acepta que certa especie pois sea especie e outros que din non é especie, subespecie, en fin, que digamos incluso os que se dedican profesionalmente á nomenclatura científica pois teñen os seus debates e hai mudanzas en algunhas ocasións, é dicir, Curruca ou Silvia Curruca, bueno, pois en fin, isto pasa en todo e nos estamos perfectamente á mesma altura que poden estar en castelán, en italiano, en inglés ou o que queramos decir, non? No, a ver, os cambios desde logo correron incluso en linguas que pensamos que son inamovibles, houve cambios de nomenclatura en inglés, ainda estiven vendo nomes en francés que mudaron co tempo, a pillar a Rubia, por exemplo, en francés pasou de ser Plivier-Guignard a ser Guignard d'Europe, o sea, cambios de nomenclatura que son absolutamente naturais e que non debemos asumir con certa normalidade, ainda que realmente no caso dos nomes científicos acaban acontecendo unha velocidade que moitas veces nos abruma, desde logo. Eu penso que, claro, co tempo acabará isto estabilizándose nunhas solucións que teñan unha base moi sólida desde o punto de vista xenético, claro. Mira, unha pregunta, xa estamos enfilando a hora de charla. Evidentemente, hai un pasado de todo este traballo, estou falando das túas primeiras compilacións nos anos mediados dos 70, anos 80, con compilacións máis recentes. Notaches unha diferenza na cantidade de nomes recollidos e na calidade dos nomes recollidos desa época inicial, pretérita, da época actual? Sí, bueno, vamos a ver. Por un lado, respondendo rapidamente ao que diste, efectivamente, é dicir, hoxe a xente ten unha mobilidade que non había nos anos 70 e 80, que foi cando eu recollín, digamos, a maior parte da nomenclatura. É dicir, antes había persoas que vivían no campo, que sempre viviron no campo, que os seus pais e os seus avós viviron en esa mesma zona, por lo tanto, recolles unha información moi válida. Na actualidade, pois, o que pode encontrar traballo, pois non sabe se vai encontrar en Vigo ou en Vila García, co cal, o que sabe, se é que sabe algo, pois o leva con el. Entonces, se eu xa conto aquí que eu coñezo xente que non era de Vigo, que está vivindo en Vigo, ou xente que non era da Coruña, que está vivindo na Coruña, co cal, o que sabe, o leva con el, pero non o usa e morrerá con el. Entonces é algo que se perde. Ademais, temos, digamos, un fluxo dos medios de comunicación, do material escrito, etcétera, etcétera. E creo que cando eu recollín isto todo foi nun momento moi oportuno porque aínda tiñas, digamos, unhas bases certas. Ainda non estaba, é dicir, iso que din, este non foi á escola, non sabe, ni moito menos. É dicir, ten a súa experiencia vital e ten a sabeduría de toda a xente que o circunda. É dicir, hoxe, ao mellor ti non sabes insertar unha puja en unha maceira. E esa é unha sabiduría que moita xente, o seu avó sabía, pero ele xa non o sabe. E co caso da nomenclatura e o que é cultura popular, pois igual. Eu quería falar de outra cousa que me veo á cabeza e que xa tiña pensado comentala antes, que é, digamos, que eu non son inventor de nomes, nin de palabras, nin tampouco por dedicarme a facer este traballo, pois son original, é dicir, hai xente que me precedeu. Entonces, como decíamos ao principio, pois eu trouxen aquí 3 ou 4 libros para que virades que hai xente que tamén se preocupou en traballar isto, é dicir, aquí teño unha publicación
que os que andades en cuestións de ornitoloxía o coñecedes e a recoñecedes como importante nomenclatura da flora e fauna marítimas de Galicia de Ríos Panice. Eu vexo que está citada moitas veces en traballos de aves marinas, non? Despois o que dicíamos antes, o amigo, o admirado Bernis, todos sabemos que fixo o dicionario de nomes vernáculos de aves. É dicir, para Bernis, o dedicarse a estudiar a nomenclatura pois non era algo de segunda fila, non era algo de menos valor. Tiña por aquí tamén seleccionado algo que dixo Bernis a propósito da recollida de nomenclaturas. Bueno, despois se o encontro, pois volo digo. Vamos a ver se o teño por aquí. A ver se está por aquí. Sí, vamos a ver. Palabras de Bernis, non son palabras miñas. Entón, palabra de Bernis, te la vamos, señor. Di, la gran mayoría de los ornitólogos se desentienden del tema vernacular. Quedan absorbidos en sus trabajos específicos y, en cuanto a nombres, le bastan los lineanos. Es tan interesante la existencia de un ave y sus pautas de conducta como el fenómeno antropológico que produce esa ave en el lenguaje y en el conocimiento humano. Entonces, volvo a decir, o de nomenclatura, para mí sempre foi algo que ten a súa importancia, tanto desde o punto de vista biolóxico como desde o punto de vista cultural, de cultura do país, e desde o punto de vista filolóxico. E por eso me metí en este invento. Bien, aí tendes o dicionario, que supoño que todos os ornitólogos o coñecedes, do admirado e recoñecido Bernis. Vou vos enseñar outro libro que seguro que moitos non o coñecedes. A ver se o podemos enganchar aí. Titúlase A bichería. E isto é un traballo tremendo, que xa vedes as páxinas que ten, que é dun señor que se chama Ramiro Barros Justo. Eu encontrei este libro, bueno, vino primeramente en algunha páxina de internet e seguín tirándolle do fío e tal e cual, hasta que acabei falando co autor, que é un señor que para min merece o meu recoñecemento. É dicir, un señor que traballou toda a zona da Serra de Caldán, Terra de Cotobade, etc., desde o punto de vista amplio, non solamente en canto a bichería. É dicir, el recolleu, fixe un traballo tremendo. Este libro en concreto, si, se titula A bichería e ten tamén un subtítulo que é, aí o vedes, os saberes tradicionais asociados á nosa fauna silvestre. Eu recomendo moito a todos os que están interesados en natureza, en ornitoloxía, que o consigades e que o leades, porque é un traballo pois moi interesante e moi bonito. E xa digo, Ramiro Barros, chapó. E entonces, digamos, hai e o desfalles que decíamos antes, que xa un señor suizo, que xa o comentamos antes, que ten os seus fallos, porque evidentemente a veces se equivocan. Por exemplo, chama de caparucheira a garza real porque ten un cucurucho. Non, a caparucheira é unha aláudida, non é unha ardeira, non? E ten os seus fallos tamén en canto a que moitas veces os nomes dos lugares os ten equivocados, é dicir, pon localidades portuguesas en Galicia e cousas parecidas, non? E ten outro fallo para min que é o máis gordo. El fala dos nomes cataláns, fala dos nomes vascos e fala dos nomes españoles. E nos nomes españoles mete os nomes galegos. E entón te di, Anduriña, recollida en Caldas de Reis. E diste, olha, amigo, ese non é un nome castelán, é un nome galego. E entón el en español mete todo, galego e castelán. E entón para min é un digamos, xa digo, un nome moi digno de ser criticado. Eu escribinlle unha carta, bueno, contándolle, digamos, as cousas que vin que se podían mellorar na súa publicación, carta que non me contestou, e que, bueno, repito que este é un señor que ten cerca de 100 anos, estará xa máis que pasado do que a nomenclatura de aves, etc., como estaremos todos, non?
Pero, bueno, repito, hai moita xente que nos precedeu en isto de estudar os nomes, en concreto os nomes de Galicia, non? E repito outra vez, pois o padre Sarmiento, porque foi un persoeiro que merece tamén a nosa admiración. Que máis? Non che estou escoitando. No, decía que estamos xa Sí. enfilando xa ao final da palestra. Eu tiña dúas cuestións aquí anotadas. Unha, que cal foi a parte do libro de Bucus Boca que máis traballo, máis laboriosa para ti? Supoño que será a de, o sea, que por un lado poñer en orden todas as notas de cadernos para que saíran os mapiñas, pero despois tamén toda a procura bibliográfica de modo extensivo que fixes durante tantos anos, supoño, non? Sí, pero quizás o que me... É dicir, pero eso podía facelo eu. O que me costou máis traballo foron dúas cuestións. A primeira é os mapas. É dicir, facer os mapas se me escapa, digamos, dos meus coñecementos. Entón, tuve que buscar axuda. Entonces, a través da miña filla Minia, conseguín que ela máis un profesor de aquí da Universidade de Santiago, que se chama Eduardo Corbelle. Si nos está vendo, moitas gracias, Eduardo, e gracias en vir a tomar un café. E entonces eu teño con esta xente pois unha débeda, porque eu non sería capaz de facer os mapas sin eles. E o segundo, a edición do libro. É un libro que, como dixo o amigo Ricardo Tubío, é algo que te interesa. Díxome, mira, esa é unha cousa que te interesa a ti e a 4 chiflados como a ti. Definición perfecta. Entonces, claro, quen edita, que editorial se presta a sacar isto sabendo que vai perder cartos? É dicir, isto, para coñecemento dos que estean participando no debate, non se vai vender, porque sería carísimo, pero que ademais fixeron 124 exemplares, eso foi a tirada. Deses 124 exemplares, 4 creo que os hai que deixar como depósito legal e tal, e SBM, non sei que, e dos outros, eu sei que 50... Claro, por eso que o teu é unha xoia de bibliófilo, porque con 124 xa me dirás, eu xa sei que están colocados, 50 están colocados. Entonces, se alguén ten moito interés, moito en telo, pois terá que dirixirse á política lingüística da Xunta de Galicia, e supoño que estirarán hasta onde se poida, porque eu tamén se comprometeron comigo en que se iba a enviar a algunhas universidades de Portugal, a algunha outra entidade daqui, é dicir, bueno, Real Academia, a Universidade de Salamanca, ao mellor tamén ao estranxeiro, tamén algún, e entón realmente pois a tirada é mínima. Entón o que me costou conseguir é que se editaran. É dicir, fun a varias editoriales e me dixeron, pois mira, é moito interés, pero non o podemos editar, polo custo e polo que podemos recuperar despois. E entonces pois non quedou outra que solicitar a axuda de política lingüística, que foi quen o editou. E esos, digamos, son, xa digo, os mapas, e o de patrocinalo é algo que se me escapa. O resto, sí, doume moito traballo, pero era cuestión de sentar o cu diante do ordenador e botar horas, claro. Moitas horas ten isto. Por certo, tomo 1, para cando tomo 2 e para cando tomo 3? Pois mira, na presentación, digamos, oficial, así entre comillas, que foi a semana pasada, pois ali diante do público asistente, o secretario xeral de Política Lingüística se comprometeu diante de todos a que xa se iba, e xa podíamos empezar a traballar o imprenta para elaborar o tomo seguinte. O que pasa é que eu non sei se me compensa sacar o tomo 2 ou sacar o tomo 3, porque no tomo 3 é onde está toda a bibliografía, a referencia ás fotos que non foron fotos propias, por exemplo, que me facilitaches algunha. Entonces, que autores... Bueno, xa foi a presentación oficial, efectivamente. Vedes que está á dereita, esa señora que está aí, pois é Lucila, a de Tórculo, a de Andaría, a editora Andaría, despois estou eu, despois está Valentín, o secretario xeral de Política Lingüística, despois está Antón Santamarina,
que é realmente quen sabe. Ese é un señor que é sabio, sabio, sabio. E ademais un señor moi humilde, bo amigo, e, bueno, en fin, que eu tuve tamén a honra de que me fixera aí un prólogo xunto co teu, que penso que é, bueno, porque me ten en cariño, non? Porque é amigo. E xa digo, pois, bueno, supoño que, non sei, é dicir, no tomo 3 é onde se explican certas cousas que van a aparecer no tomo 1 e no tomo 2, é dicir, xa digo, das fotos ou de bibliografía, incluso o meu traballo de campo, onde se tomaron realmente eses nomes, porque senón, en vez de facer tomos, necesitaríamos, se poñemos as palabras enteiras, pois necesitaríamos 4 tomos ou 5, entonces para abreviar, en vez de poñer Ordes do Concello de Ordes, pois o mellor poño ord.or, é dicir, OR significa aldea e ORD significa o Concello. Entón, a veces, claro, de un nome, imagínate, Corvo, Merlo, Perdiz, é dicir, aí se recollo en 200 ou 300 localidades, co cal necesitaríamos unha página entera para decir onde tomei eu os nomes de campo desa especie. Co cal, pois mira, vai abreviadamente. Entón, eso está, digamos, no tomo 3. Entón, quizás sea máis importante sacar antes o tomo 3 que o tomo 2. O cal non é usual, pero va, tampouco é usual o título, é dicir, que xa dixeches ti, poñer o título en latín, quod vulgus vocat. É dicir, que significa eso? Por que pos en latín? Pois mira, por un lado foi un capricho, pero por outro lado explica, quod vulgus vocat. É dicir, eu estudei latín, eu non sei latín, non sei. Eu estudei latín en terceiro e cuarto de bachalerato, daquele bachalerato no que se entraba cando un tiña 10 anos, e estudiabas primeiro, segundo, terceiro, cuarto, revalida de cuarto, quinto, sexto, revalida de sexto, preuniversitario, é dicir, aí milenios. E entonces, pero bueno, é un acordo de moitas palabras. Quoz é aquilo de quoz, cum, quan, quoz, cuyos, etc. E vulgus, pois se nós utilizamos moitas veces palabras en latín un pouco deformadas, é como se abolláramos un pouco o coche. É dicir, vulgus, pero se nós decimos vulgar, vulgar que é vulgar? É unha deformación, o coche un pouco machacado, non é o coche novo. Vulgus é a xente, o vulgo, non é tan difícil. E vocat, de aí ven a palabra abogado, vocat, o que fala, quod vulgus vocat, como se fala. Entón, a mí, pois, dixeme, pois, teño o capricho de poñelo en latín, porque ademais, sabes perfectamente que moitos dos científicos dos séculos XVIII, XVII, etc., os seus traballos eran en latín. E, repito, eu non sei latín. O que pasa é que eu tamén son dunha época en donde nos obligaban a ir a misa. E daquelas misas eran en latín. Entón, que queiras que non aprendes algo. É dicir, cando se empezaba a misa, empezábamos oindo. Introibo altare Dei. Se entende, entro no altar de Deus. E contestaba o monaguillo, ad Deum latifica juventude meam. É dicir, meam, meu, non? E letifica eso, ledicia, a palabra ledicia, letifica, estamos contentos de entrar ali na casa de Deus. Entonces, se o pensamos un pouco, sabemos latín, ao fin e ao cabo, é o galego. É un latín deformado, mal falado. E, por certo, máis latín que o castelán. O castelán está un pouco máis cambiado. É un latín máis deformado. Por exemplo, nós decimos porta como en latín. En cambio, en castelán din puerta. É dicir, vamos, eu repito, é dicir, metime neste invento, nesta historia, deste mundo das palabras, dos nomes, e repito, para os ornitólogos, creo que teñen, digamos, o seu aquel, o seu interés, é dicir, desde logo, que un mundo que eu nunca pensei en meterme, a mí nunca me interesou, pero eu non son de letras. A ver, entonces, pero bueno, empezas a tirar do fío, empezas a preguntarte cousas. O que decíamos antes, que é o Saltagrá? Por que chaman así? Onde chaman así? Ten algunha orixe en especial? E empezas a tirar do fío e te metes en este mundo e, bueno, aí está, saliron 1500 páginas. Non está mal, non está mal. Bueno, eu non sei se tes así algo máis que engadir, porque estáme comentando aquí Manu polo chat interno que temos algún comentario, algunha pregunta. Se algo queras facer así algún tipo de comentario xeral final,
Bueno, Damos paso ás preguntas. sí, eu xa que me deixas de sacaría dúas conclusións. A primeira conclusión, pois é que, digamos, a nomenclatura, o que dixemos antes, é dicir, os nomes, sean galegos, sean ingleses, sean franceses, etcétera, etcétera, non son algo inmutable. E cando nos falamos en castelán, ao mellor, porque pensamos que estamos falando mellor, ou que o nome castelán que decimos é máis científico, pois non. É dicir, tan científico como o nome galego que vamos a presentar na nosa lista ahora dentro de pouco. Entonces, por un lado, eso, é dicir, hai que desfacer mitos e como quen di, pois, poñer as cousas no seu sitio. Esa primeira reflexión ou primeira conclusión. E a segunda conclusión sería animar a xente, aos nosos compañeros ornitólogos, a que usen os nomes galegos. Eles viven en Galicia, como a min e como a ti, comen aquí, aman aquí, beben aquí, respiran aquí. Entonces, oye, que se preocupen un pouco tamén pola cultura do país, que é o país que lle dá de comer, de beber, de respirar, que lle proporciona amistades, etcétera, etcétera. Entonces, invitados, quedades invitados todos a utilizar a nomenclatura galega, sea a oficial ou sea a que din en Cuspedriños ou en Carballo ou en Viana do Bolo. Pero utilizade nos vosos traballos escritos e tamén na vosa xerga ornitolóxica na que utilizamos habitualmente, moitas veces podem utilizar os nomes galegos que son xeitosos, bonitos e ademais científicos, por que non? Certo, estou totalmente de acordo e tamén unome a esa apelación que faz a todo a comunidade ornitolóxica, non somente ornitolóxica, o naturalismo galego, que tamén se aproxime a nomenclatura de outros grupos que se teñen traballado moito e ben, por exemplo, Silverio Cerradelo, que antes o mencionábamos, a través da chave, a chave.gal, ten moitísimos recursos léxicos de nomenclatura de moitos grupos faunísticos. Eu humildemente contribuín co das bolboretas, tamén traballei nun poquinho con odonatos, con libeliñas, bueno, ahora mesmo coas aves. Teño aí un poquinho entre como unha ilusión para cando sexa máis maior e teña aínda menos pelo e máis barba blanca, máis canas, as plantas, que cada vez están enganchando máis as plantas e aparte estou ahora ávido de recibir o Atlas de Flora do Reino Unido e Irlanda, que mandaron un adianto e a verdade é que usas evocar algo parecido para terras galegas para mí sería absolutamente brutal. Pero bueno, eso queda máis para adiante cando teña máis tempo. De todas maneiras, a ti vaiche pasar como me pasou a mí e como lle vai a pasar a todos os compañeros ornitólogos. Temos unha afición genial, maravillosa, é dicir, moitas veces se di, os xubilados xa non valen para nada, mentira. Ou moitas veces se di, os xubilados van a ver as obras que están facendo en tal rúa. Mira, os ornitólogos temos a sorte de que hasta que nos morramos vamos a ter a posibilidade de disfrutar como nenos salindo ao campo. Sí. E iso, digamos, é algo que temos aí e que moitos xubilados non van ter. Non van a saber que facer unha vez que acaben a súa vida laboral. Nós sí que sabemos. Pois, eu desde logo vou seguir saindo ao campo ata que non poda sair máis, porque aparte saindo ao campo non solamente vexo aves, vexo máis cousas, aprendo cousas, non solamente de seres vivos, tamén da xeoloxía, bueno, podo filosofar acerca desto durante horas, pero que aportame, a min, por lo menos aportame moito, eso está claro. Pois nada, Xosé Manuel, moitísimas grazas, de verdade, pola túa aportación, pola túa contribución, pola túa presentación. Nada, e agora vamos ver que comentan os compañeiros en redes sociais. Penso que por aquí temos un comentario de Miguel Condeteira, que di que Corneja é un nome histórico para unhas nocturnas, Corneja para Corvus, que supoño que ten que ver co francés Corneille, que sería o nome en francés. Corneille Noir. Bueno, Miguel é un home que tamén botou as súas horas, por non decir os seus meses, os seus anos, pateando o campo e recollendo nomes, e ninguén o pode negar, efectivamente, non? E que tamén sabe do tema. Correcto. Non sei se temos algunha cousiña máis.
Vaca Loura pregunta sobre a poupa. A ver, que nos podes contar da poupa? Claro, non, a poupa é como lle chaman os portugueses a bubela, está claro, non? É o nome onomatopeico, é dicir, para nós o mellor di but, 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 entón, bubela, e para o mellor, ao sur de Galicia xa se di poupa, xa no límite, é dicir, pegado ao río do Miño, xa se di poupa, e entonces entendemos que se di put, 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 en todos os idiomas ten un nome onomatopeico, non? Se é italiano, se é francés, e a poupa, pois, realmente tamén é un nome galego. Bueno, é que habería moito que discutir sobre onde se acaba Galicia e onde non se acaba Galicia. Para mí, Galicia se acaba en Aveiro, é dicir, de Aveiro para o sur se hai máis influencia lisboeta, e de Aveiro para o norte, pois, é o mesmo idioma que o noso. O que pasa que, bueno, a influencia lisboeta vai penetrando e se está enterrando os nomes que eran como os nosos, e se están sustituindo por nomes oficiais, que non debía ser. Para mí, en Galicia, te digo, chega hasta Aveiro. Porque, ademais, por poñer un exemplo, hasta Aveiro se lle chama, a Moros Baixanos se lle chama Mascato, e de Aveiro hacia o sur se lle chama Alcatraz. É dicir, é un exemplo de un nome que é moi definitorio neste sentido. Bueno, máis cousiñas que temos por aquí, un comentario máis de Javi Grandson, super interesante o teu traballo, na miña aldea chamanlle cabra o corzo, diferencia na cabra doméstica ou montés por contexto. Podeche recoller algún nome para o capreolus? Pois non, por un lugar, por unha parte, porque realmente sabedes perfectamente que nos anos 70, 80, 90 a distribución que tiña o corzo en Galicia pois era moi limitada, é dicir, ahora se ve corzo pois aquí en Lavacolla, a 10 kilómetros de Santiago, ou se ve pois nas Torres do Allo, é dicir, ou no Concello de Dumbría, pero antes a distribución do corzo, que quería ver corzo, tiña que ir a Ancares ou tiña que ir a Fonsagrada ou por aí. Non, eu non recollo nomes para corzo, non. Afortunadamente non. Pois o por lo menos eu, dos que teño recollido de corzo, pois basicamente corzo, efectivamente, iba a decir corza, Sí, non somente no claro. Xulés, tamén no Larouco, na zona do Larouco, Coaledro, tamén chaman corza, ali. Iba tamén comentar, Sí, comenta Miguel, aparte moi oportunamente. sí. Vale, temos, creo que unha cousa máis. Sí, Tirso Fernández comenta, chámame a atención o do cinclus, o quinclus, sería en pronunciación latina. Nos sempre chamamos lavacú, a niñaman e aínda niña no muño do lugar, pero nas listaxes sempre vi nomes do tipo merlorrieiro, cando non ten nada a ver cos merlos. Bueno, certo, é dicir, non ten que ver cos merlos biolóxicamente falando, vamos a decir así. Ahora, aparentemente, é un paxaro que ten o tamaño do merlo, que ten unha feitura que se pode pensar que é como unha especie de merlo, pero que está no río. É dicir, non solamente ten este nome, merlo rieiro, que sí que o ten, ou lavacú, sino que chaman, hai uns nomes moi bonitos. Por exemplo, merla rigueireira, é dicir, a que está nos regueiros. Ou, por exemplo, merla cachoeira, a que está onde a auga cae a cachón. É dicir, sabemos que moitas veces precisamente busca onde cae a auga e se mete detrás se hai algún sitio propicio para facer o niño. É dicir, é un ave que ten varios nomes, non solamente o nome lavacú, pero lavacú sí que efectivamente o ten. E merlo rieiro tamén. Entonces, bueno, se aquí no... Melriazco, que o compañero Suso Taboada ali no Deza, eu recollín no Courel supapo, que debe ser unha cousa así aisolada de supapo pola cor, por debaixo do papo, que ten a cor branca. Isto de merlo de rieiro e demais hai noutros idiomas, hai en castelán, en catalán, en merla d'aigua, e curiosamente en neerlandés é estorniño de auga, e waterspreeuw, o sea que ao final hai unha similitude de un ave porque se lle parece que habita na auga. Claro, que moitas veces tomamos un ave que é común como referencia e despois lle poñemos un adxetivo ou adoptamos ese nome. É dicir, hai máis nomes que utilizan o nome
común, máis coñecido, e despois lle engaden algo máis para diferencialo da outra especie, non? Pero, bueno, sí que existe o nome merlo rieiro, merlo lavacú, o nome lavacú e outros varios, non? Cando se publique o tomo onde entra o merlo rieiro, pois aquí o amigo en cuestión verá, daquela xa estará en internet, supoñamos, o traballo, e entonces verá que hai distintos nomes e, ademais, un pouco eu tratei de reflectir nos mapas pois onde están onde é a zona onde se di cada un deses nomes. Correcto. Bueno, temos unha última pregunta de Chask32. Relacionaches o chasco co paporrubio ou pareceume? Non, a ver, eu lín a definición que dá un señor do 1700, non acordo de memoria, creo que era 1862, que nun diccionario explica o que é o chasco, non? Entonces, pois di eso de que di chas e que o que quere é levar, engañar o que o busca o niño e tal, pero ademais di que lle parece que o chasco pois é o pitirrojo, e que e tamén o relaciona polo color coa palabra rubetra, é dicir, de ruber, de rubio. Eu non o digo, naturalmente, o di un señor de 1862, cos coñecementos, naturalmente, que había naquela época. Que máis? Máis madera. Non sei se temos algunha máis, así de última hora. Hai que comentar aquí Manu por a chat, de Miguel Conde, que di que Santa Cruz, creo que o nome de Emberiza Cía, ou Emberiza Quía. Non o sabía, non coñecía ese nome. Santa Cruz. Non o sei, eu de memoria non sei todos os nomes que recollín, evidentemente, non. Eu antes falei da ave da cruz como variante do nome curuxa, non? Santa Cruz para Emberiza Cía, pois non o sei, non se pode dicir. Se ti o recolliches, pois perfecto. Algúns nomes así de curiosos, un dos máis curiosos que recollí na miña vida foi o nome Papandreu para Pirrula en Valga. Papandreu, sí, como era o primeiro ministro grego. Hai nomes que son incluso chorradas, é dicir, por exemplo, non me acordo que ave lle chamaban hambriento. O hambriento é unha palabra castelá, é dicir, sería un paxaro que comía moito. Pero me dixeron, sí, unha lista de nomes e entre eles aparece un que chaman hambriento. Bueno, pois en aquela aldea chamaran hambriento. Moitas veces hai nomes que son extraños, non? Home, hai outros que teñen a súa explicación. Por exemplo, bueno, podíamos estar así horas, non? Por exemplo, boas noites. Boas noites. Boas noites non é que eu me estea despedindo. Sí, é o caprimulgos. Sino que o paxaro que chaman boas noites, claro, caprimulgos, efectivamente. É dicir, unha variante de noite boa, noite boa, etc. De noite boa tampouco ten que ver co Nadal, non é noite boa, sino que hai unha teoría que di que ven do latín nocte volans, é dicir, o que voa pola noite. Pero esta teoría está debatida por outros autores que din que non é esa a orixe da palabra. E, bueno, dentro das palabras, volvo a repetir, é un campo todo da nomenclatura, un campo interesante, curioso, que os ornitólogos, efectivamente, pois deberían coñecer un poquinho, e que bonito. Que máis? Pois creo que nada máis, que xa está todo máis ou menos, sí. Xa está todas as preguntas formuladas. E si, unha cousa máis de parte do Grupo Naturalista Hábitat, moitísimas grazas. Parabéns pola edición do libro, que desde logo este Quod Vulgus Vocat tomou un, pois eu aquí o conservo, aparte o teño dedicado, que conservei esta dedicatoria que me fixeches con moitísimo agarimo. Esperando o tomo 2 e o 3. Saca primeiro o tomo 2 e despois o 3 non vas facer como as triloxías de Star Wars, vale? Que empezan aí a meter cousas para atrás e para adiante. Bueno, moitas gracias a vos por invitarme. Nada. E moitas gracias ao público asistente. Sí, bueno, tamén a todas as persoas que tamén fixeron posible a edición do libro, tamén o noso recoñecimento, e por suposto as persoas que estades ao outro lado das pantallas, tamén grazas pola vosa atención. Animarvos, como dixo o mestre Patiño, a que preguedes os nomes en galego, non somente de aves, senón de todo.
Empezámonos para outro Falando de Natureza. Andade atentos e atentas a nosas redes sociais, que próximamente teremos novos faladoiros relacionados con natureza. Pois nada, saúde e natureza. Ata outra. Saúde e natureza.